Moi boas a todos e a todas. Hoxe temos o placer de presentarvos a que, sen dúbida, é a conversa máis histórica que desde o Cerrado tivemos o placer de facer. Unha conversa cun persoeiro, con Xosé Manuel Beiras, que trascendeu todas as etiquetas e que, sen dúbida algunha, conformou a Galicia que hoxe coñecemos. A Xosé Manuel Beiras non lle caben as etiquetas. É político, é músico, é profesor, é escritor. O seu impacto na Galicia contemporánea é case imposible de cuantificar. Xosé Manuel Beiras ergueu o nacionalismo galego contemporáneo e configurou un país en grande medida. Obras como o Atraso económico de Galicia teñen que considerarse, sen dúbida, como chave para o galeguismo político, soamente comparável con outras pezas fundamentais como o Sermos Galiza de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Durante semanas mantivemos unha conversa a través de correo electrónico con Xosé Manuel Beiras e, finalmente, chegada a data xeitada, convidounos a conversar á súa casa de Reboraina de Aguiar, no concello de Brión. Nesa parola coñecimos o Beiras máis persoal. Preguntámoslle como se fixo nacionalista, quen foron as persoas e cales foron os eventos que fixeron xermolar en Xosé Manuel o sentimento nacional. Preguntámoslle tamén como quere que se lle recorde, se pensa na morte, cal foi a súa relación co expresidente Manuel Fraga Iribarne, conformando unha dupla para a historia da política galega. Fraga na presidencia e Xosé Manuel na oposición. Falounos un pouco desa relación, unha relación un tanto extraña, de fondo respecto por ambas persoas. Beiras contounos que el sempre se referiu a Fraga como presidente e que ao mesmo tempo Fraga lle confesou que el realmente quería que Beiras fora o seu sucesor na presidencia da Xunta de Galicia. Falamos de eventos que pasarán os anais da historia de Galicia, como, por exemplo, aquel famoso onde Xosé Manuel sacou o zapato no hórreo. Tamén das traicións políticas sufridas e ben coñecidas por todos. E, por suposto, algunha pincelada desa falta de autocrítica que se deixa caer na UPG e no Bloque Nacionalista Galego entre os anos 2001 e 2007. Para nós foi un placer e unha honra poder falar cunha persoa que é historia viva do país, historia viva de Galicia. E orgullosos contarémoslles a nosa familia o día de mañá que o Cerrado puido conversar con Xosé Manuel Beiras. Dúas xeracións unidas polo galeguismo. Unha xeración que traballou moito para legarnos a situación na que hoxe estamos e outra xeración que é a nosa que intentaremos estar á altura e poder continuar todo o camiño que outros fixeron. Hoxe estamos encantados de presentarvos estas dúas xeracións. Xosé Manuel Beiras co Cerrado. Máis que Lembra vostede a súa infancia e concretamente se ten algún evento onde se faga nacionalista, a pesar de que iso sexa un proceso? Xa. Bueno, a miña infancia nazo no 36, xa vos dades de conta, nazo en abril do 36, por lo tanto, como digo, nací co Frente Popular, que durou pouco, inmediatamente despois do que veo. E, por tanto, a miña infancia, dende que podo ter a memoria máis remota, poñamos con 4 anos de en diante. Digo con 4 anos porque o meu avó morreu cando eu tiña 5, lembro-me perfectamente del. Tocaba o violín e violonchelo. E lembro-me de tocando o violonchelo na casa, ou lembro-me de levándome de neno a catedral cando había as funcións esas de oficios máis importantes, que ainda estaba o coro da catedral na nave principal, na nave central, e entrábase por un poxigo, etc. Por tanto, a esa idade, pois exactamente os anos máis duros do franquismo, do nacionalcatolicismo, etc. Pero eu nazo e criome nunha familia que é unha familia galega que practica, porque meu pai fora membro do Partido Galeguista, activo. Era un home, non era digamos, da esquerda do partido, pero era un home que tampouco era
conservador no sentido propio, era un home moderado, era crente, íntimo amigo de Bóveda, de Alexandre Bóveda. De feito, a meus pais casados, o frade famoso que o padre Luis María Fernández Espinosa, un frade franciscano de Pontevedra, que foi o que era o confesor de Bóveda, e foi o que asistiu a Bóveda cando mataron. E ese mesmo frade fora o que casou a meus pais e o que me bautizou a mí na Corticela, que ainda era parroquia, San Salvador da Corticela, que son no 36. A miña nai era unha familia de comerciantes de Vigo, o pai tiña comercios de mobles, Torrado, e fora educada pois como unha pequena burguesa. Tiña unha teacher, ela falaba da teacher, a profesora de inglés, e estudiou a carreira de piano inteira, dende nena hasta que rematou, ainda que non exerceu. E de feito na casa, pois, de que eu recordo, o piano. Vivíamos na Rua do Vilar, moi perto da catedral, indo para a catedral Manderita, pois no número 11, pero claro, a numeración viña ao revés, entre as praterías Pacó. Ali vivimos até o ano 47, cando tiña 11 anos. A miña infancia desenvolves en realidad nunha burbulla, no medio do que era a atrocidade do réxime, da sociedade daquel tempo, etc. Eu vivía nunha burbulla porque, por unha banda, meu pai era amigo de todos os supervivientes da xeración Nos, da xente das Irmandades, dos Seminarios Estudos Galegos, do Partido Galeguista. Empecé a traballar aos 13 anos no despacho de Renfe, onde hoxe é a Caixa de Aforros, na esquina aí de Monteros Ríos co Dr. Teixeiro, e fora estudiando o profesorado mercantil. E logo entrou no Nacén Dolores Iglesias, que se chamaba, que estaba na Praza do Pan, sen a Cervantes, que era a titular do negocio, Dolores Iglesias, pero o encargado do negocio era un sobrinho que quedaba orfo, Ángel Estevez Iglesias, o pai de Xeardo Estevez, que foi alcalde de Compostela, por exemplo, para darvos unha pista. Pero o meu pai, de todas maneiras, isto que dende moi novo tiña moitas inquedanzas, ligou coa xente das Irmandades, etc. E despois coa xeración Nos, sacou o seminario, e aínda que non tiña estudos universitarios, pois andaba con esa xente, etc. E participou activamente, por exemplo, tamén na Asamblea de Concellos de 1962, onde se puxo a andar o proxecto de estatuto que acabaría sendo plebiscitado no 36, non? O meu pai tiña unha moi importante biblioteca de libros galegos. Todo o que se publicara no primeiro tercio do século XX estaba na casa do pai. Esa biblioteca, finalmente, máis toda a documentación de correspondencia con América, dos anos 40, etc. Cando morreu meu pai, pois, bueno, cando morreu miña nai, primeiro morreu meu pai, pero non lle tocamos a nada, despois, ainda que ele decía que a biblioteca era para min, eu tomei a decisión de acordo con os irmãos de facer unha doación ao Museo do Pagano de América, incluso no Museo do Pagano, e eu dije que a biblioteca Manuel Beiras era a biblioteca do pai. O sea, que venían a ler simultaneamente en español e en galego. Ademais, os domingos, pois, facíamos unha vida moi de familia, non? Os domingos, no bo tempo, a partir da primavera, etc., pois saíamos da cidade a pasear por a contorna, ou ir a Tópico Sacro, a pé, por suposto, de voltar, ou íamos ao Chachayán, ou ao Tambre, pero nos días de inverno quedábamos na casa e entón, pois, aprendíamos a recitar e a ler e recitar poesía galega de Rosalía,
de Pondal e de Cabanillas, que non realmente máis que de Curros. Pero bueno, todo eso é logo de poetas posteriores, non? Por outra banda, estaban todos os amigos do meu pai, supervivientes do Partido Galeguista. Por exemplo, eu non podo, por moito que me remonte, mas na memoria máis remota, non podo determinar cando coñecín o Otero Pedrallo, porque a imaxe do Otero Pedrallo para min de estar con ele, etcétera, etcétera, pois é tan antiga como a miña propia memoria, non? E quen di Otero Pedrallo, pois di Carballo Calero, ou di Paco del Riego, ou di Xaimilla Couta, xente como montou Galaxia, etcétera, etcétera, non? E, por tanto, cando empezaron as misas de Rosalía, outra vez, nos anos 40, pois sempre íamos 25, polas mañás, etcétera, etcétera. Por tanto, eu vivía nunha burbulla nese sentido, non? O fascismo estaba fora. O fascismo palpabas en canto saías dese circo, non? Era terrible, pero bueno, pero a mí non me falaba moitísimo coa miña nai, máis que coa miña nai que o meu pai. Era moi preguntón. A miña nai nunca se negaba a contestarme. Por exemplo, pois falar de, ou como meu pai, falar de Bóveda. O pai, cando fora a extinción do Partido da dereita galeguista, como consecuencia da aposta do partido por ir nas eleccións de febrero de 36 coa Frente Popular, non sabedes que hubo unha extinción protagonizada por Vicente Risco, fundamentalmente. O meu pai, que admiraba moito a Risco, que era moi amigo de xente desta, en principio apuntouse, pero logo chamouno Bóveda, e foi na Bóveda. Se dicíame Bóveda non podía vir porque estaba con Anxina, se foi a súa casa en Pontevedra. Ainda era moi urno. E convenceume, non? De que non. De toda esta xente, pois, era habitual na miña relación con eles. A veces, meu pai levábame cando se tomaba con eles, ou, por exemplo, pois, o director da misión biolóxica, Cruz Gallástegui, non? Que foi un dos asesores fundamentais do Partido Galeguista de Bóveda, non? O director da misión biolóxica de Pontevedra, que era vasco en origen, que era gran especialista en toda a economía agraria. El vivía no Pazo de Salcedo, ali saindo de Pontevedra, non? Pola estrada para Vigo, pero tiña un piso na Troia. E a casa da miña avoa Carme, claro, sempre a avoa Carme, porque o avó xa morreu no 41, pois estaba na Porta da Pena. Entón nos íbamos moito. Cando íbamos con o meu pai, moitas veces tomámonos con Gallástegui, e eu falaba con ele. A partir dos 12 ou 13 anos empecé a visitarlo de cando en vez, a preguntarlle cousas, e moitas, por exemplo, toda a idea do cooperativismo danés, pois foi algo que fora Gallástegui que me explicara inicialmente, moitas das cousas, o millo híbrido, todas estas historias, os castiñeiros tratados con a tinta, todas estas historias. Eu aprendín a ler, eu e a miña irmá que me seguía, 2 anos acaso máis nova que a mí, aprendimos a ler e a escribir cunha mestra que non fora represaliada, unha mestra republicana, pero non fora represaliada, María Luisa, que vivía nas campanas de San Xoán, na Antonia. Estuve a igrexa de San Xoán, a parroquia de San Xoán, que chamase as campanas de San Xoán, ainda a casa ten ali unhas campas, unhas espadañas pequenas. Pero logo, cando tiña 7 anos, no 43, meu pai con outra serie de amigos, non todos, ni moito menos procedentes do Partido Galeguista, pero xente antifascista ou non, ainda sendo conservadores, pois non, que non estaban por réxime para nada, pois acordaron que os fillos non querían mandalos nin a escola do réxime, nin os colexios de curas, entón contrataron a un mestre que fora represaliado, que o deixaran sin escola, o mestre Pereira, Xesús Pereira Vilariño,
E aí naceu un centro educativo de EXB, diríamos hoxe, privado, pero era como unha cooperativa que pasou a ser, a medida que se iban integrando outros, da primeira promoción, dos que tiñamos daquela 7 ou 8 anos, máis amigos, así xente conocida, que os fillos iban incorporando, o que se chamou a preceptoría, e o Pereira tiña unha metodoloxía de ensino republicano de institución de enseñanza. Nada que ver con a escola de entón. Entón tamén eu estaba nunha burbulla, porque eu era un privilexiado. O grupiño este que empezamos sendo menos de unha dúcia, despois o primeiras as sesións na casa dele, no patio de Madres, era moi sorprendente, porque chegábamos e puñanos de pé, facendo un óvalo, un círculo, e dábamos uns libros para ler, e íbamos lendo en rolda, e eran uns libros que eran do tempo da República, eran libros de historia da Grecia clásica. E hai cousas que toda a vida xa sobre esa época, porque de Pericles, das guerras médicas, das guerras do Peloponeso, de todo isto, e dos filósofos gregos, dos artistas gregos, da escultura, de todo isto que eu teño gravadas en daquela. E de cando en vez parábanos, interrumpíanos, vale? Parache. E preguntaba que liches. E a pregunta era para qué? Porque estabas atento. Para comprobar se facías lectura mecánica ou lectura comprensiva. Claro, porque os nenos empezan a ler, pero os esforzos están descifrar o código. Leen, verbalizan o que están lendo, pero os contidos non nos quedan, porque están todo concentrado neso. E para ver que ti estás xa... Bueno, despois había que facer exercicio de reacción, despois había aritmética, non sei que, todas estas cousas. Os 10 anos hubo que examinarse de ingreso. Dous dos rapaces, un primo meu, que logo foi médico, e eu non tiñamos 10 anos, non podíamos examinar. Os que se examinaron, entón empezaron a estudiar primeiro, logo contratar un profesor de latín, unha profesora de francés, estas cousas, non? Empezar a contratar personal, porque non se usa o mestre, non? Rematei o bachillerato no 52, con 16 anos, e empecé Dereito ese ano, non? Pois era unha situación anómala, absolutamente, dentro do que era a España franquista e a Galicia, por exemplo. E todo somos como era. Por lo tanto, a impregnación do que era o país como tal país, a súa literatura, a súa cultura, as súas artes, etc., etc., foi algo que me foi configurando dende neno, de maneira que eu era un neno que era galego, pero que vivía nun país onde había un Estado, que era o Estado español, que ademais o Estado fascista, era completamente antítese deso. Entón é moi difícil dicir en que medida eu, con 11 anos, 12 anos, era nacionalista. Non ten moito sentido. O que si recordo que no 50, cando chegou a noticia da morte de Castelao, eu polas noites xa tiña cadernos de notas que logo se perderon, onde escribía cousas, e recordo que sí, que esa noite escribí algo así como dicindo que eu era galego, que estaba na mierda, que non sei que cojones, algo así moi mental, e ademais que era independentista, ainda que a miña práctica despois non foi propiamente independentista. Outra persona, por tanto, das persoas que máis influíron nas próximas foron meu pai, por un lado, a miña nai, a miña é a música. Eu empecé a estudiar música aos 5 anos. A estudiar solfeo con unha profesora que era ourensana, unha muller xa maior, que viñera de Ourense despois da guerra, que vivía frente a casa da miña avoa, de la Amadora Martínez Xieiro, encantadora. Tiña unha sensibilidade extraordinaria. E aos 6 anos xa empecé con o primeiro piano, aos 12 anos xa me seminei de sexto. Miña nai, a música, meu pai, a inculturación no teu país, o mestre Pereira, fundamental, a
formación da pedagogía democrática, é un home extraordinario. E despois un tío meu, Antón Veras, foi o oculista oftalmólogo en Vigo, que empezou a fazer investigación e foi o que inventou o sinoptóforo para a corrección do estrabismo sin operar, que estaba en contacto con oftalmólogos europeos de primeira, e ele morreu moi novo, 52, 53 anos, vamos, 68. E ese home era nacionalista e era comunista. E entón ese outro componente, que falaba moito comigo, falaba libros, nada, non era doutrinario. Ese outro componente da miña formación, sobre todo a partir da adolescencia. Despois de toda a súa vida política, xa desde o retiro, unha vez que o ve desde fora, agora mesmo, consideraría que se desenganou da política. É dicir, considera que ainda hoxe en día quedan ideais e idealistas en política. Por suposto. Porque a política, que se entende por política? Onde se fai a política? Nas institucións? Non. A política fai na sociedade. Os procesos políticos danse na sociedade civil. Se non son artificiosos. A política neste país é un exemplo, porque sempre precisamente toda a dinámica política de Galiza sempre se dá na sociedade civil. Vamos a ver, empezando por o século XV. Que pasa no século XV? Que é fundamental. No século XV dáse en Galicia o que os historiadores serios consideran que é a primeira gran revolución pre-renacentista, anterior ás guerras de religión en Alemania e todo isto, que son as dúas grandes irmandades, primeiro a Fusqueña e logo a gran irmandade, os irmandiños, non? A segunda. Iso que mellor para min o explicou foi Emilio González López. Hai dous libros de historia dele fundamentales editados en América. Un é Grandeza e decadencia do Reino de Galicia, que logo foi traducido ao galego, e o outro é A insumisión galega, mártires e rebeldes. Ese é a historia do século XV. E a segunda é unha alianza de clases. A primeira son os labregos servos, que se rebelan frente aos señores feudais dos Andrade, nas Mariñas, Ferrolterra, etc. E a Rui Xordo, non? O líder. E é unha loita de labregos servos contra o Andrade o Mago, non? Había o bo e había o mago, non? Bueno, pero a segunda, en cambio, é unha alianza entre os labregos servos, a burguesía das cidades, a burguesía no sentido baixo medieval, non no sentido contemporáneo, e a franxa inferior da cidadía, que eran realmente, ademais, os dirigentes militares, porque non sabían. Lanzós, Osorio, eran fidalgos. Bueno, entón, eso onde se dá? En institucións políticas? Non. Dase na sociedade civil un proceso revolucionario. Bueno, acaban gañando e logo perdendo, porque ven o exército de Castilla, non? A esmagarlos. E despois é a rebelión dos nobles galegos cando se apunta na Guerra Civil de Castela a sucesión de Enrique IV, apuntase a candidatura de Juana con Afonso V de Portugal. A nobreza galega máis autóctona, porque xa no século XIV empezara a infiltrarse por Trastámara e tal, empezara xa o problema de coraxón e decadencia, por arriba. Pero na batalla famosa de Toro, pois vence a Isabel e Fernando, e aí había dos proxectos dun Estado moderno. Un sería Castilla, Galicia e Portugal, e outro sería Aragón e Países Cataláns. Se chega a vencer Afonso V de Portugal e Juana, teríamos unha arquitectura política da Península Ibérica completamente distinta da actual. Bueno, pero como... E aí empezan os fake news.
Eso que estamos vivindo, as mentiras. Hai insidias lanzadas por Isabel. ¿No? Isabel era irmá de Enrique IV, Juana era filla. E estas inventan de que non era filla dele, que era filla dun tal Don Beltrán, de aí a Beltraneja, para desacreditar que non pudese ser herdeira. Todo é unha mentira. Bueno, pues tamén sei a nobleza que se enfrenta co Estado dominante que era xa Castela. Entón a política, onde se fai? A política que se fai en Galicia no século XIX co rexurdimento, cos primeiras organizacións, bueno, por exemplo, pois a Revolución do 46, que a política que se fai durante as guerras napoleónicas cando se crean as alarmas, as alarmas, os grupos, nas parroquias, nas vilas, os grupos de resistencia frente ao invasor, chamábanse alarmas. Cando se crean as xuntas, e vengo da Xunta de Galicia, cando é unha Xunta de Galicia, eso que era? Había institucións? Non. A autorganización. E o do 46, igual. É unha revolución. De acordo? Bueno, que por certo, nunca deixo de decirlo dende hai uns anos, dende que o soube, lendo a Eric Hobsbawm, o cuarto e último dos 4 tomos que ten de Historia Política de Europa dende a Revolución Francesa, de 1789, especialmente o primeiro tomo que vai de aí á Revolución do 48, a famosa Revolución do 48 europea, e chamase A Idade das Revolucións. No último capítulo que trata do 48 di taxativamente, dice, isto non foi unha erupción espontánea, había toda unha serie de cosas que iban emerxendo, hasta que desembocou neso, a partir da Revolución dos 30. E unha das que menciona como precedente é a Sublevación Popular Gallega de 1846, cosa que os historiadores galegos en cambio non di nunca. Eric Hobsbawm considera que os mártires de Carral están no proceso de xestación revolucionaria da Gran Revolución Europea de 1848. Toda a capacidade de autorganización do agrarismo, toda a capacidade de autorganización dos labregos, que tanto falar, a principios de século, no primeiro decenio do século, en Galicia había tantos sindicatos labregos como en Navarra, que era unha pioneira. E había dos tipos de sindicatos que tiñan que eran profesionais, porque eran por parroquias. E había os que eran laicos totalmente. E o que significa, ademais, había curas que estaban contra os foristas. O nacemento do PSG e da UPG, e todo o que ven despois, onde se facía política. Nas cortes do Estado franquistas, nos concellos franquistas, nas diputacións franquistas, facíase unha sociedade civil. De acordo? Entón, o que pasa é que nós temos unha deformación de que agora, con esta democracia, pois resulta que cada política faise nas cortes, faise no Parlamento de Galicia, faise na Xunta, faise... Non. A política faise na sociedade e logo proxéctase aí. E se non é así, pois nace completamente no aire e faltalle a conexión, porque os partidos son a ponte entre a sociedade civil e as institucións políticas, non? Bueno, se iso non funciona para vehiculizar as dinámicas que se dan na sociedade civil, na clase social, etc., sucesivamente, pois non está perdido no aire, como lle pasou a Podemos, non? Por exemplo. En realidade, non é que eu deixese a política deixou a mí, por edad. Nunca me sentí desenganado, nunca pensei que o pueblo é idiota, nin que esta xente que pase que vota a Fraga, eso son caralladas. Na esquerda hai un concepto que é o concepto de alienación. Se a esquerda pensante deixa de ter en conta ese concepto, estamos perdidos. Bueno. Nós tiñamos unha dúbida que discutimos moi habitualmente,
porque ao final pois, tamén somos militantes galeguistas e historiadores, que é a dicotomía e a conxunción entre unha ideoloxía nacionalista e unha ideoloxía socialista ou internacionalista. É que non podes ser internacionalista se non eres, para empezar, dunha nación, porque a propia palabra que é internacional. Non existe interestatalismo. Ah? O oído internacional que é interestatal ou internacional? Cando se fala de internacional, entre nacións. A nación é unha realidade sociopolítica. O Estado é un constructo xurídico-político. É unha superestructura, a nación non. Aí está a cuestión. Elemental. De feito, hai moitas nacións no planeta que non chegaron a ter Estado propio. Non, por eso deixaron de ser nacións. Hai nacións que tiveron Estado propio que perderon. Galicia tivo Estado propio. Sabedes cal é, según os historiadores serios, os medievalistas serios, o primeiro reino medieval de Europa? Suevia. Entón que veña aquí os estos, os mesetarios, a decir que o Estado español, que España, que cojones de españoles, se non sabe usted do que fala. Antes de que existise nada parecido a eso, cando Castela era pois, un territorio de haciñeiras. O páramo de León, que chamaban. Claro. O lado de Castela era o páramo de León. De feito, cando foi reino? Con Alfonso VI. Exacto. Non antes. Vale, por lo tanto, todo eso é iniciativo, un Estado propio. E ainda sigue existindo como reino de Galicia formalmente hasta o século XIX, hasta a reforma dos anos 30, non? Bueno, por lo tanto. Non. O que pasa é que hai que ter en conta que tamén hai que distinguir entre nacionalismo e chauvinismo. De acordo? Cando se decía que a Thatcher era unha hipernacionalista, non, a Thatcher nunca foi nacionalista, porque o nacionalismo, cando hai un Estado, cando a nación ten Estado propio, carece de sentido o nacionalismo. Eu sempre dicía o mesmo. Eu deixarei de ser nacionalista no momento en que Galicia exerza a súa propia soberanía popular. E teña un Estado coa configuración que decida a xente. Pode ser un Estado independiente, pode ser un Estado confederado coas nacións do Estado, pode o que non sei. Pero o momento que sexe eso, que se estamos a vontade propia, que deixemos de ser unha colonia interior, nese momento non vamos ser nacionalista, que sentido ten? E iso Lenin tiña moi claro, chamaba de chauvinismo. O nacionalismo do Estado chamaba de nacionalismo. A distinción que fai Michel Lobby, que é fundamental entre nacionalismos emancipadores e nacionalismos opresores. Os nacionalismos opresores son chauvinismo. O nacionalismo pan-ruso é un nacionalismo opresor. Eso é un tratado despois. Por riba, bien. Pero esa é a cuestión. Por lo tanto, menos coñas. E o socialismo? Non podes construir o socialismo se ti estás defendendo todas as liberdades individuais, as liberdades colectivas, as liberdades de xénero, os dereitos de xénero, os dereitos relativos aos ecosistemas, os dereitos da terra, como están reconhecidos, por exemplo, por constitucións latinoamericanas recientes. Non podes ser eso, podes ser socialista, se en cambio non aceptas o dereito dos povos oprimidos a liberarse. Hai alguén do PSOE que se atrevería a decir que a muller oprimida non ten dereito a divorciarse? E entón, por que un pobo que está esmagado, machacado, que non o deixan respirar, non ten dereito a divorciarse do Estado que oprime? O nacionalismo galego pode acadar a autodeterminación política e a hexemonía social sen ter unha alternativa nacionalista de dereitas? Sí. Depende da evolución dos procesos. Claro que sí. Por que non? É que si en Galicia, por ser colonia interior, por ser colonia,
as clases dominantes internas están convertidas simplemente en pseudópodos ou puntos de apoio das oligarquías do Estado español, ou das transnacionais, ou europeas, ou que carallo queiras, evidentemente, entonces é que non hai posibilidades. E como este país foi sometido a eso, ao final do 15, a derrota da nobleza propia de Galicia pola castellana, de acordo? Prohibición do idioma, etcétera, etcétera, meter a todos os bispos, os priores e abades, non sei que, todo, e por erros históricos tamén das elites de aquí, ollo. Porque eu non son dos que pensan que todos os males do país veñen de fora, cuidado. Eu viví moitas experiencias na que decía, manda carallo, que a contribución que estamos facendo, están facendo algúns a que isto se perpetúe, é dunha responsabilidade absolutamente atroz, non? Como pasou dentro do BNG, na Partido do Termo Humano, como pasou en Marea, e así sucesivamente. Bueno, pero claro que é posible, por que non? Vostede que opina desas voces que moitas veces afirman que Galicia é un país conservador? Que non teño puta idea. Naturalmente, non coñecen do país máis que a vista de pájaro cando ven de vacaciones os jodechinchos. País conservador, porque a min decían menos 90 cando iba a Madrid, sempre tiña moita relación. Eu nunca fui un tío pechado para dentro. Eu era amigo de Julián Guita. Eu entrevistaba con Julián Guita sin que se enterase a dirección do BNG, sobre todo europeo, etc. Por exemplo, non? Pero con sabidos da izquierda, esa madrileña, aí tenéis a Fraga, non? Da cara de mira, ahora, con la Ayuso e con la outra. Esperanza Aguirre antes. Claro, antes. Bueno, quero decir, nesto, un país conservador? Non, que é un país ocupado por as forzas políticas usurpadoras que se aproveitaron de que non houve ruptura democrática, que houve un pacto político co franquismo, nun país que leva 40 anos absolutamente dominado, que lle pasaran a rebarbadora dentro do 36, e que entonces toda a rede de poder social e político local do franquismo, os máis bestias apuntáronse a Alianza Popular e menos bestias ao CD. E resulta que quen ocupou as institucións novas? Pois aqueles que estaban sempre en contra de ni siquiera unha autonomía. Os que siguen negando que Galicia faz unha nación. Os que negan o que está no himno que é oficial da nación galega, a segunda, non? A nación de Breogán. Non é unha nación. Bueno, e presiden a Xunta e o Parlamento. Entón, que carajos é? País conservador? Bueno, vamos a ver. Neste país, as folgas e as loitas dos obreiros da construcción naval empezaron nos 79. Sí. Ainda así. Hai outro país na península que leve un sector da clase obreira dun ramo industrial que leve 50 anos de loita. O campesiñado que monta comisións labregas no 74. A la Perto de Teixeiro. Primeiro contra a cuota empresarial agraria, despois contra non sei que. Un país onde o sindicato hexemónico obreiro foi primeiro en ETG, despois tal, e a CIGA. O sindicato como máis representativo nas empresas de máis de 100, 500 traballadores, etc. É un país conservador. Un país que no entrou no 89 e o 91 fixo 3 folgas xerais e nacionais, unha pillou unha lanza Orgaderos e para voltar a Santiago tiña que ir mirando a reserva do Rexeo porque non había ninguna gasolinera aberta. De que coño me fala? O país da loita de aluminio, onde estaba eu, o único diputado que estaba ali. Hasta pasei ao fin de ano con comité de empresa que collín 2 caixas de armadillo e veino a pasar ao fin de ano nos 31 anos. O único que estaba ali ao pé da chimenea cando o comité de empresa tiña que baixar, pois non aguantaba máis arriba para que non os prenderan. O único diputado que lle meteu unha denuncia á empresa
no xulgado de Montoñedo. Bueno, os obreiros de Sidegasa, que cando iba ás asambleas, cando foi todo Cristo, decían, si queren achatarrar isto, que achatarrémoslo nós. Que significaba? Bueno, non. É un país que está, ademais, constantemente en loita para baixo. É un país que sigue tendo que loitar polo seu idioma, despois de que é a lingua propia de Galicia, según o Estatuto de Galicia, e sigue tendo que haber unha asociación lingüística, mesa para os direitos. Isto que carallo é? Este é un país que, decía, como as cubas electrolíticas do aluminio, non? A alúmina, pasa electricidade, estáse producindo, vai se formando o aluminio metal fundido abaixo e arriba toda a costra. Bueno, pois eso. Este país está bien por abaixo, non hai máis que ver. Hai dinámica cultural, hai que ver a formación de grupos que... Hai que ver a iniciativa agora da Ulloa polo de Alce, manda cojones, hombre. Onde hai eso? En Madrid ou en Toledo ou en Sevilla ou incluso agora onde queras. Onde hai? Entón é un país que a xente é unha xente que combate. Naturalmente non é toda a xente, claro que non. Bueno, é que os bolcheviques fixeron a revolución do 17 eran todos os obreiros da Rusia zarista. Eran todos os muxicos. Eran todos. Non, nunca. Pero un país que non, de conservador non ten nada. O que pasa é que un país é moi curioso porque en arte falase das vanguardas, non? Por exemplo. Eu recordo conversas con Xosé Luis o de Dios, o pintor, e con Silverio Rivas, o escultor, os amigos, falando que en arte, que decía, é que eso de tradición e vanguarda, hai que ter claro que non hai vanguarda sen tradición. Agora que falábamos del, como valoraría vostede como persoa e o impacto que tivo no país a Manuel Fraga? Manuel Fraga, pois que chegou aquí, era o elefante branco, e gañou a maioría por un escano, gracias a 5 escanos que non eran dos becas de centristas de Galicia, e o roubo do escano que lle tocaba, que lle correspondía ao bloque nas eleccións do 89 por eso. Así que menos coñas. Aquí chegou Fraga e non arrasou. Esa historia non a imos contar, porque senón perdémonos, non? Pero é unha historia que hai que ter en conta, o que pasou aí. A traición do PSOE. De feito, acabou a xunta electoral non les andando e escando ao bloque. E logo retirou a audiencia territorial que facía as funcións de Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que ainda non estaba constituído, por un recurso do PSOE. Primeiro traicionaron e logo un recurso para recuperar os casos. Bueno, mira, e Fraga o que pasa é que veu aquí e aplicou a súa metodoloxía. Primeiro, sobornar comprar a todos os medios de comunicación importantes. E trouxo a un individuo para facelo. Quen foi? Jesucito del Gran Poder. Jesús Pérez da Vega, que foi o primeiro o secretario de Información da Xunta, despois pasou incluso nada menos que a Conselleiro de Cultura. Aí é o famoso do Xacobeo de 2004. É o do Xacobeo. É o de todo. É o que decía de Carmiña Burana. Sí, É verdad, sí. É verdad. Iso na cabeza. O que decía que por un solo caché contratara dúas grandes sopranos, Ainhoa e Arteta. Sí. Así sucesivamente. O que decía as Merinas, de Velázquez. Nunha sesión da Comisión de Cultura do Parlamento. Non estaba nel, estaba Pilar García Nel.
las merinas de verdad, que no sé por qué me dan merinas, y ella dice, un momento, dice usted, ¿churras o merinas? No, no, las merinas de verdad, sí existen por las merinas de verdad. Ese era, pero ¿quién era ese individuo? Pues era el director del Imparcial, na transición. E era o que escribía na primeira plana de periódico, unha especie de editoriais pequenos onde estaban as transmisión das consignas do proceso golpista que desembocou no 23F. Hai un libro dun xornalista balear, Juan Pla, o mesmo apelido que o escritor, que é Josep Pla, un libro sobre precisamente a trama civil do golpe do 23F, onde o Pérez Varela aparece citado 42 veces. Saquei a colación nun debate no Parlamento. Eu nunca o chamei por o seu nome, sempre o chamaba o Pequeno Goebbels. O Pequeno Goebbels. E con Fraga nos caros nunca me sacaron a palabra por chamar o Pequeno Goebbels. Eu coido que Fraga o despreciaba tanto, o utilizaba por despreciaba. E logo Fraga ten a última fase en que de vello quere ser o Pujol galego. E hai un cambio de atitude, na época do diálogo institucional, que tamén foi reventado. Pero bueno. Pero que desdemonizou o Nega. Desdemonizou. Claro, porque o primeiro que dixen a Fraga nas conversas, porque ahora non imos parar das conversas, porque entonces isto non acaba nunca, vamos hasta mañana a estas horas, dormir por o medio. Pero, claro, porque todo fora por as medidas, as 40 medidas urxentes do BNG naquelas eleccións, e que el, dende a tribuna, dixo que interesaron, así, baixou da tribuna para ver o Menoscano, e eu era o Menoscano, deles para medidas, e quedamos en vernos para falar as medidas urxentes, e eu aproveitei para non falar das medidas urxentes, porque eu dixo, mire usted, usted do Partido Popular está gobernando no Estado, bueno, pois aquí hai uns cuantos temas que son fundamentais e nos que usted ten que moverse. Usted dirá, eu non o chamaba nin Fraga, non negociar, era presidente. Presidente por aquí, presidente por lá. Pois mire, o primeiro é que o seu goberno en Madrid usted ten que blindar as competencias exclusivas que pon o estatuto para este país. Segundo, Galicia ten que ter voz en Europa. Non pode ter voto no Consello, pero ter presencia e voz. Terceiro, a Eurorexión, Galicia Norte de Portugal é fundamental, hai que implementarla. E cuarta cuestión, nas grandes cidades, o proxecto de cidade non pode ser unha cuestión de liorza de partidos. E iso foi do que empezou a dar lugar a 8 ou 10 meses de conversas intermitentes, non nun restaurante, sino nunha casa de Montepío, porque a segunda vez que me dixo de darnos novilas, dixo, non, mire, xa está. Usted está, a ver que ainda non acabaron as obras, que non acabaron as obras, e vai, igual non nos vai caer en primo edificio. E facíame confesións moi curiosas, pero iso é outra historia. Entón era o Fraga vello que quería pasar e que estaba convencido de que eu debía ser o seguinte presidente da Xunta de Galicia. Que relación tiña personalmente? Apreciáballe? Respetábame. Porque eu fui o máis duro de todos con ele ao principio. E vostede a él? A ver, si eu abordo, aproveito, porque o das como se chama eso, o diálogo institucional, non sei o que acabo de decir antes, non? Foi iniciativa do PSOE, pero foi para a cuestión da constitución da Cámara. E eu collina para isto outro. Paco Rodríguez nunca entendía, pensaba que era facer o xogo a Fraga, non? Por exemplo, unha das cousas que se lograron foi un acordo unánime do Parlamento de Galicia con unhas liñas de defensa da política pesquera da Unión Europea cando unha filla de Fraga era comisaria, aprobada por unanimidade no Parlamento. Ou a reforma da lei de universidades, da Rosuga, que Aznar quería impoñer unha reforma que invadía as competencias, etcétera, etcétera, non? Bueno, foi unha cosa, pero o que pasa é que estopou o prestixio e se foi todo a caralho, non? Pero ese era o... Cando chega Fraga,
viña dándose de demócrata, non sei se vos recordaredes, porque eran moi novos, ou se vos lo terán transmitido, no outono do 89. El, pois, fixe unha ronda de almorzos no hostal cos dirixentes. E incluso Camilo, o meu gran amigo, pois asistiu a un almorzo con ele. E a mí tamén me convidaron e eu contestei con un artigo, non me lembro en que medio, que se titulaba Bailar coa Española. Me decía que eu non ia bailar coa Española e non falei con ele. Pero en cambio fixemos unha proposta pública de que estábamos dispostos a apoiar a renovación do goberno tripartito sin entrarnos no goberno, pero un pacto de legislatura con base a unha serie, eran 10 puntos. Cousa que nos deu moitos votos de Coalición Galega. O sector galeguista, ou por exemplo que foi o PNG de Pepe Peña, que estaba en Coalición Galega, eses votos todos viñeron, foi unha das explicacións do salto do bloque de un a grupo, en cambio do baixón de Esquerda Galega. Bueno, ven a investidura e entón no Consello Nacional e despois na permanente fase como sempre, debátese e diseñase as liñas mestras da intervención no debate de investidura do portador do bloque, que era. E recordo perfectamente que nun momento determinado Paco Rodríguez dice, bueno, a Fraga non hai que sacarlle o pasado, E xe, moi ben. E eu empezo citando un párrafo da Alba de Gloria Castelao, e logo dicindolle a Fraga, usted foi o que foi, e xa sabemos o que foi, e iso é inaceptable, pero usted pode cambiar de eixo, como digo os directores de cine. A partir de agora ten usted a oportunidade de ser outro. Non o fixo, máis que a medias, algunhas cousas, a primeira etapa, non? E logo de vello xa é distinto. A mí o que me parece incrível é que Fraga dixera que, bueno, que ele acreditaran que vostede tiña que ser o próximo presidente. Sí, porque sabía que xente tiña alrededor e porque, no fondo, importáballe Galicia vista por ele. Unha visión pujolista. Ao final tiña unha visión pujolista de Galicia. Que queres? Eu desenganei, eu non vou ser presidente nunca. Me equivoco en usted. Como o bloque chegue a un punto determinado, toda a cega, que dá gusto, non? Aí tedes a Diglosio, aí tedes a Colonia. Como é posible que a Organización dos Empresarios Galegos, se pensasen en galego, lle poñan cega? Están pensando en español, entón cega é Confederación Española. Oiga, se pensan en galego, cega é moi invidente, coño, ustedes van a decir, chamarlle que é invidente a organización que ustedes mesmos organizaron. Bueno, todo iso moi sistemático, non? O colonialismo non é unha cosa moi simple. Pois cos fenómenos coloniais pasa o mesmo. Parece unha cousa, pero non hai que realmente ver o que significan, que é o que expresan, e é moi distinto do que parece. A diglosia parece que é autoodio, non, pero a diglosia non é autoodio. A diglosia é o fenómeno dun pobo que seguiu sendo galego falante masivamente durante 4 séculos, ou 5 séculos, sin ter opción a lerlo ni a escribirlo. E o idioma dominante, se o idioma dominante da clase dominante, se está sometido e servo, coño, que vas pedirle? Eu con imbéciles non discuto. Pero a mí eso recórdame cando eu escribí un atraso que a xente do PC decía cada cousa. Santiago Álvarez, o secretario xeral do PCG, escribiu unha cousa sobre a miña diagnose económica e eu contestei co contra que non abriu a boca nunca máis na vida. Pero unha pregunta interesante é do concerto económico, que, bueno, están plantexando un concerto económico para Cataluña, igual que o ten Euskal Herria, e tamén, pois Néstor Rego, por exemplo, falou dese concerto económico para Galiza, sobre todo a nivel fiscal. Que opinión merece? Pero eso o primeiro que se fixo foi no Parlamento de Galicia, alá por a segunda mitad dos anos 90, cando nos, e eu coa colaboración de especialistas en Facenda,
incluso membros auditores do Consello de Contas, elaboramos unha iniciativa que demostraba que Galicia podía ser autosuficiente para empezar. E non reivindicábamos o concerto económico, reivindicábamos a domiciliación do suxeto pasivo dos impostos aí onde estaban as actividades. Acabo de ler que en Madrid está localizado o 37%, acapara o 37% do imposto de sociedades. Pero o IVA, por exemplo, se acreditara, o IVA págase todo en Madrid. Bueno, todo é un disparate. Es decir, as empresas, nos últimos decenios, este país foi decapitado sucesivamente, non? Hai 40 anos había unha serie de grupos de empresas importantes, incluso, por exemplo, o Grupo Barré, o Grupo Fernández, o Grupo Core, etc., que tiñan o domicilio fiscal aquí. Todo eso non o teñen. E as caixas, que? O roubo da mitade dos depósitos das caixas populares coa complicidade do Bloque. Coa complicidade do Bloque. Naquele momento. Que entrou no xogo de unha nova reforma da lei, para que non se aplicou, non? Da unión de todas as caixas, que era un disparate, era unha aberración, porque eran todas moi distintas. Que incluso había a coña aquela outra da colonia. Nova Caixa Galicia, recordades? Sí. Nova Galicia Banco tamén. Pero Nova Caixa Galicia. Sí. Cales eran as siglas? No caga. Hostia. Non se les pasou pola cabeza que dixese, igual se dice Fenosa en vez de Forzas Eléctricas Nuestras, Nova Caixa Invencional, no caga, é cojonudo, verdad? Hai un tema que a nos gusta moito tratar no Cerrado, que é o tema da terra irredenta. Moitas veces dá a sensación, non sei que opinión ten vostede, que o soberanismo galego, tanto de esquerdas como de dereitas, parece que se esqueceu da reclamación histórica das terras extremeiras. O nacionalismo galego, por lo menos o do bloque que eu viví, nunca se esqueceu. O que pasa é que ti non podes ir a por todas cando ni siquiera te esforza para facerte con unha parte. De acordo? Dádemos de conta de que o BNG entre o 82 que se funda e o 92, que cando se integran xa realmente non queda para máis que a Frente Popular e tal, o proceso que fixo é o proceso de salir do exilio interior. O nacionalismo galego estaba no exilio interior, na transición. A diferencia do nacionalismo euskaldún e o nacionalismo catalán. Estaba no exilio interior. Éramos mal vistos dentro, porque quen tiña o poder eran os enemigos. Que chamaban as forzas de ocupación, non? Iso é moi interesante. Entón o esforzo foi primeiro sair do exilio interior. Despois foi o esforzo de estar en todas as letras importantes, sin usurpar o rol dos protagonistas das letras. Coido, que é moi importante eso. Etcétera, etcétera. Entón, nós tiñamos relacións con toda a xente, por exemplo, do Bierzo, non? Ou a xente do Navia, da parte do Navia, entre da beira asturiana, digamos, do Navia. Pero o que non estábamos en condicións de tamén sacar esa bandeira cando, nin siquiera dentro, éramos capaces de ser dominantes, non? Pero eso foi algo que fixo, por exemplo, o nacionalismo euskaldún cando comezou a sacar a bandera de Navarra, era moi minoritario, Non non? podemos comparar sociolóxicamente a potencia que tiña o nacionalismo euskaldún co que tiña o nacionalismo galego. Vamos a ver, o Partido Nacionalista Vasco, o PNV, é un partido de esquerdas? Non. Cal é, por tanto, a súa base social? Conservadora, Non? burguesa. Digamos de outra maneira. Clases medias, empresariado non o gran, non o grupo de Neguri, no Banco de Bilbao, no Banco de Vizcaya, pero si empresariado, sobre todo da industria metalúrxica, todo isto de todo.
E aquí aliou. Aí a ferramenta política deso. Perdímola cando se foron os Coaga. Non, perdímola cando Galaxia decidiu liquidar o Partido Galeguista en 1953. E cando o proxecto de Ramón Piñeiro de constituir un partido, dos partidos galegos a imaxe do modelo alemán, un partido socialdemócrata e un partido democristiano, fallou por un lado porque só se constituiu o Partido Socialdemócrata, que foi o PSG, que logo evoluiu á esquerda, e o Partido Democristiano, que tiña a encargo de facer Xaime Illa e o seu grupo, nunca foron capaces de construirlo. E, por tanto, chegamos á transición sin o Partido Galeguista e sin o Partido Democristiano. Sin un equivalente de Convergencia, o equivalente de Unión, o equivalente do PNV. Entón non podemos comparar. E Galaxia nace do sector do Partido Galeguista que, ao remate da Guerra Mundial, rompe coa posición de Castelao. A posición de Castelao no ano 45, no goberno republicano no exilio, tiña dous piares fundamentais que aquí non se... os sectores... Hai que ter en conta que o Partido Galeguista quedou aquí, non foron os supervivientes. Os supervivientes eran os que eran menos perigosos, os que non foron nin asesinados, nin paseados, nin exiliados. Entón era o sector, digamos, máis conservador. E esa figura fundamentalmente era Ramón Piñeiro, que era o mensaxeiro. E Castelao decía dúas cousas. Restauración da República, sí, pero con unha nova Constitución non vale o 31, ten que ser unha República federal confederal. Segundo, non se pode restablecer a República sin os comunistas. Entón, en o contexto da Guerra Fría, eso aquí non funcionaba. Que valoración ten vostede respecto da normativización do galego e concretamente da normativización reintegracionista? Que non chegou a ser. Pero sería desexável, baixo o seu punto de vista? Ahora, aclaremos a cousa. A finais dos anos 70, cando empeza todo o proceso do posfranquismo, a transición do franquismo, a Real Academia Galega, presidida por Sebastián Martínez Risco, que era un gran presidente, encarga a Carballo Calero a elaboración dunhas normas ortográficas do galego. Carballo Calero elabora ese documento da Real Academia Galega. Carballo Calero era un home con unha formación filolóxica moi seria. Carballo Calero licenciárase en Dereito e en Filoloxía. Bueno, entón, tiña moi claro que o galego formaba parte do tronco galego-portugués, que non había ningún tronque xenético castellano. Incluso ele explicaba moi ben, por exemplo, a evolución dos idiomas, dos tres idiomas peninsulares que se forman na Alta Edade Media, o galego, o catalán e o castellano, que decía que a evolución da dialéctica entre os reinos cristianos e os reinos árabes, non? E o avance, pois entón resulta que a expansión catalana dá lugar a que o dialecto meridional do catalán sexa o valenciano e o balear, e que o dialecto meridional do galego sexa o portugués, e que o dialecto meridional do castellano sexa o andaluz. Entón, tiña moi claro que o punto de apoio que tiña que ter para a reconstrucción léxica e ortográfica, etc., dun idioma que fora excluído da escrita durante séculos, para os ocos, e para tiña que ser o portugués, sin caer no mimetismo do portugués. De acordo? Porque unha cousa é o reintegracionismo e outra cousa é o luxismo. O luxismo é un disparate. O reintegracionismo non. Por qué? Porque o reintegracionismo é reintegrar o valor semántico dos fonemas que aparecen no código da escrita. É que a xente do Rexurdimento tivo que facer unha operación de cirurxía.
de Rosalía, o xente do seu Añón, toda esta xente, tiña moi claro que estaban escrito estaban escrito para un país onde a maioría da ciudadanía era analfabeta e os que non eran analfabetos estaban alfabetizados en castellano. Entonces, se eles utilizaban o G e a J como G, a xente iba a ser G. É que se utilizaban o LH en vez do L, a xente non sabía moi ben como pronunciarlo. E entón foi cando recurriron a L, e cada L e ao X. O X que produciu no uso lingüístico oral dos neofalantes, sobre todo, un empobrecemento fonético, porque X é a xorda e J son as sonoras. Amigos brasileiros dicíanme: e vos sodes cachondos porque vos só utilizades a versión xorda. Porque claro, en portugués brasileiro é distinto cando escriben con X e cando escriben con J. Bueno, eso tuveron que facer. Pero, en cambio, por exemplo, vos podes atopar publicacións dos anos 20 que, por exemplo, un Cunqueiro dos primeiros poemarios, un Bouzabrí dos primeiros poemarios, ou un Risco escribe con G e J. Empezan a reintegrar cando se está considerando ese apego logo que veo. Pero, evidentemente, que as normas tiñan que ser ir por aí. Eso, coa cambio de cosas, desaparece Martínez Risco, pasa a García Sabela, presidente da Academia Galega, ao mesmo tempo delegado do goberno, embarcado totalmente na política da traición da transición, do fraude da transición, e da monarquía, e da neomonarquía, etc. E entón é cando pasan os poderes ao famoso Constantino García, o catedrático, e o Ilga. E o Ilga que fai son as normas suplindo co castellano. Entón fan un enxendo, porque eso non se come. Entón o lógico é que o galego progresivamente fose recuperando as formas reintegracionistas. Pero outra cousa é que pasasen ao lusismo. Por exemplo, os portugueses en la cuna. Bueno, pois non, o galego dice la boa. Porque caralho te escribe la cuna. E así sucesivamente a tantas cousas, non? Que opina do recente comunicado do Bloque saudando a polémica victoria de Nicolás Maduro nas eleccións de Venezuela, que están rodeadas de escándalo electoral? Compre mencionar aquí que nin os gobernos do Brasil, Chile ou Colombia recoñeceron os resultados. Non é a mesma posición de Boric que a posición de Lula. Lula con Petro e coa nova presidenta de México crearon un grupo para intermediar e buscarlle unha solución negociada ao conflicto. Boric, en cambio, pois a defender a Maduro. Bueno, é que se non se sabe que se está xogando, vamos a ver. A Revolución Bolivariana, protagonizada por Chávez, por Hugo Chávez, que ademais era unha persona con unha gran cultura política, porque era un gran lector, eu coñecino, aparte de ser moi amigo dun que foi ministro de Cultura seu, que foi Farruco VI, fillo dun gran amigo do pai, emigrado nos anos 50. Esa, como pasa moitas veces con procesos revolucionarios, se están sistemáticamente acosados desde fora, hai unha tendencia a encastelarse e a que xurdan nomenclaturas, porque sempre hai a xente que o que vai o poder e facerse co poder, de acordo? Por lo tanto, ese é un proceso de deriva. Por exemplo, que pasou na Unión Soviética dende a morte de Lenin? A Unión Soviética absolutamente acosada por todas as potencias, desde Xapón a todas as potencias occidentais. Nada máis rematar a guerra do 14-18,
invaden o espacio da Unión Soviética, os xaponeses dende a Mar da China, etc., ou por aí, e os occidentais tal, que foi unha das razóns polas que, como a industria que se fora creando xa no tardo zarismo, o proceso de formación do capitalismo, que é unha obra de Lenin moi desconhecida, a formación do capitalismo, de saber o capitalismo en Rusia. A finais do 19 e comenzos do 20 estaba todo na parte occidental, e por eso despois empezaron a levar a Siberia. Non foi porque sí, porque era o flanco máis exposto a calquer tipo de... bueno, o poñer de cerco a Unión Soviética foi un factor exóxeno moi importante para a aparición do stalinismo. Eso nunca se conta, claro. En estado de asedio. Bien, pois eso pasa con Venezuela. Agora poñámonos na actualidade. Supoñamos que o que emerxe son alternativas políticas que o que queren é rexenerar o proceso revolucionario. E, polo tanto, reformas que significa que se aquí se foi facendo unha especie de quiste ou unha cousa aí tal, eso hai que desmontalo e hai que recuperar o proxecto originario da revolución chavista. Por lo tanto, oxígeno, etc., etc. Pero é eso. Non. Son la gusanera, son os contras, son a CIA e o poder norteamericano. Entón, de Guatemala para Guatepeor, pois non. Nesa situación hai que defender, polo menos, o que xa existe, que polo menos non é un retorno ao paleolítico, coño. Esta é a cuestión. Por tanto, a min pareceme normal que o BNG pois apoiase a Hitler. Por outra banda, oiga, hai unhas eleccións e resultados, houve observadores internacionais, que máis queren? Agora está no Tribunal Supremo. Que pasa? Por que cuestionan eso? Porque a Baz, por exemplo, esa rede que eu teña asinado moitas cousas, deciden non asinar nunca máis xa nada. Porque agora resulta que sacaron unha cousa tamén peligrosa. Oiga usted, non sacaron ustedes ainda nada exixindo o procesamento de toda a cúpula dirixente do Estado sionista de Israel e xenocida, verdad? E en cambio hai que meterse con Maduro. Bueno, mire usted, non soy idiota. Entón, esa é a cuestión. É o mesmo que cando os escritores franceses de esquerda durante a Guerra de España, aínda habendo todo o que había con o stalinismo, aínda habendo os procesos de Moscú, defendían a posición da Unión Soviética porque era a única que estaba apoiando a República, mentras as democracias occidentales estaban deixando a súa sorte e, por lo tanto, propiciando que os nazis e os musolineros acabasen coa República. Esas son as situacións. Na situación límite ti non podes andar con coñas. Esta é a miña visión. E ligado con Venezuela tamén da actualidade, damos un salto a Ucraína e sería que opina das voces afíns ao nacionalismo galego, concretamente Suso de Toro, por exemplo, que se posicionan abertamente na guerra da Ucraína en favor de Rusia, cando tamén se podría facer o análise de que Ucraína é unha nación que loita pola autodeterminación. Pero é mentira porque o réxime ucraíno nació un golpe de Estado fascista. Ou xa os que hicimos. Un partido nazi en Ucrania. Recordades? O presidente electo, que era prorruso no sentido de que, é lógico, Ucrania formou parte históricamente de Rusia, ainda por identidade propia. Ucrania foi un estado que na Constitución da Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas foi un estado establecido nesa Constitución como un estado federado. De acordo? E incluso Crimea foi escrita por eso. Odessa, por eso. Vos coñecedes, supoño, non? O filme de Eisenstein, Alexander Nevsky. Non vi o filme, pois vale a pena. O que pasa é que habría que ir a unha cinemateca ou así. É un dos filmes de Eisenstein máis famosos,
aparte dos filmes sobre o proceso da Revolución Soviética, Alexander Nevsky é cando Rusia é invadida polos cabaleiros teutóns, os cruzados teutóns, e organiza un exército popular de resistencia. Ese filme foi feito cando os nazis estaban en ascenso e era unha metáfora. E entón, pois, organiza un exército popular que finalmente vence aos cabaleiros teutóns na famosa Batalla do Lago, coida que era o lago da Ladoga. Hai unhas secuencias impresionantes da película que ves toda a infantería, os lanceiros da infantería rusa a beira do lago, diante do lago, o lago está baixeado e entón están expectantes, non? E van a cabalería dos grandes cabaleiros coas armaduras e que fai eles? Abren un corredor, deixan que pasen, o lago está baixeado, preocupen os armaduros, afúndense, afóganse e gañan a batalla. Onde remata a apoteose do Alexander Nevsky? Coa cantata que escribiu Prokofiev, que se pode escoitar por separado, a cantata de Alexander Nevsky, que é unha preciosidade, pero que foi a música feita para esa película, que non lle gustou a Stalin, porque o protagonista política non era Alexander Nevsky, era o povo. Bueno, pois a apoteose remata onde? En Kiev. Onde ten lugar os acontecementos da película de O acorazado Potemkin tamén da Eisenstein? Onde? O acorazado Potemkin? Non, en Odessa. En Odessa. Que pasa? Que Eisenstein filmaba as películas sobre a Revolución Soviética fora da Unión Soviética, en Ucrania. Estás de coño ou que? Crimea. É rusa ou é ucraniana? É rusa, De maioría rusa, técnicamente. Século XVIII. Catalina a Grande. O seu amante, o gran ministro Potemkin. Por iso el palazo se chamaba Potemkin. Crimea era a porta de entrada das invasións dos turcos. Entraban por aí en Marruecos. Facían racias terroríficas. A Catalina encarga a Potemkin de remediar o asunto. Potemkin o que fai todo, planifica toda unha estrategia, primeiro de regeneración do que Crimea, segundo de implantación de rusos en Crimea e, por tanto, consolida unha Crimea que xa non é unha porta de entrada dos turcos. E acabou o seu problema. Entón, Crimea é ucraniana. Cando no século XVIII se fixo isto, todo a mentir. O réxime actual empeza con un golpe de Estado nazi, absolutamente nazi, e despois ven un gicho parecido ao Milei argentino, un tío que tiña moita labia, non sei que tal, e que fai iso para ser presidente co apoio dos gringos. Este gicho é o equivalente do que fora Yeltsin na Rusia despois da caída do réxime soviético. Vaya, precioso. Bueno, e agora resulta que anos 80 o derradeiro presidente soviético Gorbachev, o da Glasnost, fai un acordo cos yanquis, era presidente aquel que era un delator de comunistas en Hollywood nos anos 50, era eso, asociado a todos os sindicatos podres e a todas as mafias que chegou a presidente, non? E un acordo en función do cal fan toda a regeneración da Unión Soviética, etcétera, etcétera, pero o acordo é que a OTAN non pasará da Alemania Oriental. Fan caso omiso. Despois da época de Yeltsin, siguen avanzando, hai ese acordo de Minsk, se lo pasan por el Arco de Triunfo,
rusos intentando que se cumplan os acordos, e que tiñan que facer? Agardar a que lles puxesen os misiles ás portas de Moscú. Cometen o erro de, por desesperación, facer un ataque ao réxime ucraniano. Evidentemente, eso non é aceptable, pero claro, é aceptable o que estaban facendo os outros, de meter as bases en todo alrededor da Rusia. É aceptable. Eso non era unha provocación, eso non era unha infracción flagrante de acordos, de compromisos políticos internacionais, etc. Que cojones? E agora resulta que Rusia é horrorosa, pero en cambio o Estado de Israel pode masacrar aos palestinos en Gaza e non pasa nada. Pero bueno, somos idiotas ou de repente nos volvimos ¿qué? Está clarísimo. E Putin? Sí, Putin. Putin é que é, claro. Pero Putin reconstruiu en boa medida o que era as bases económicas da Unión Soviética. Por exemplo, acabou coas coñas das bombas atómicas, todas estas coñas, non? Aquelas películas que había sobre que o negocio de bombitas que andaban por aí circulando. Recuperou o sector público, os sectores enerxéticos, etc. Bueno, pero claro, acaso Putin é pior que Netanyahu? Entón, por que hasta en Eurovisión os de Netanyahu poden estar en televisión, en Eurovisión, e en cambio os rusos non? Pero bueno, isto que As Olimpiadas. As Olimpiadas tamén. Sí, claro, sí, exactamente. É toda unha estrategia dunha potencia hexemónica en absoluto declive, que é como un gran dinosaurio que está ferido de morte, que pega uns colatazos que destruye cantidad de cosas. E o que pasa é que están utilizando unha Unión Europea que é unha FIFA que deixou de ser un proxecto político para ser simplemente un gran mercado ultraliberal para o capital transnacional e fundamentalmente para o capital americano neste caso, e que están desesperados porque teñen enfrente o fenómeno da desdolarización de boa parte de toda a economía do sistema mundo a partir dos BRICS. E o que realmente les resulta máis grave, porque que lle queda aos Estados Unidos como potencia hexemónica? Bueno, pois no plano bélico as escuadras no mar, nas armas de disuasión masiva xa hai equilibrios, cuidado. En terra enfánganse sempre, agora están enfangados en Ucrania, de acordo? Bueno, que lle queda o dólar? Bueno, na medida en que ese dólar que naceu como divisa ouro nos acordos de Bretton Woods, o señor Nixon, cando apareceron os petrodólares, cando apareceron os eurodólares, cando xa as reservas americanas non eran capaces de responder coas reservas de ouro de Fort Knox norteamericanas para cumplir coa convertibilidade en ouro da liquidación das transaccións, e colleu simplemente, por a súa conta, acabou con ese dólar, sin máis, en toda a máquina de billetes norteamericana, era que marcaba o valor das divisas de todo o mundo. Queda iso, se os BRICS, que representan agora en términos de poboación, que representan en términos de PIB, que representan en términos de industria, que representan en términos de comercio, e a revitalización do Banco Mundial Alternativo, con Dilma Rousseff e todo isto, pois resulta que eso... Acabo de ler que me parece que Azerbaiyán que acaba de pedir o ingreso nos BRICS. Bueno, aí é onde están. Por eso queren estender a OTAN ao Pacífico. Según parece, ao recibo do Tratado do Atlántico Norte, o Atlántico Norte chega ao Mar Negro e chega ao cu de saco do Báltico. Eso é Atlántico Norte, por lo visto. O Atlántico Norte é o Golfo Pérsico, o Atlántico Norte é o cu de saco do Mediterráneo, e agora o Atlántico Norte tamén é o Mar da China. Pero bueno.
Galicia lembra moito o Xosé Manuel Beiras do Zapato, Xosé Manuel Beiras das confrontacións con Fraga, pero a pregunta que lle queremos trasladar a vostede é como quere vostede que Galicia lle lembre? Non teño ningún interese que me lembre de ninguna maneira, pero en fin. En realidade, eu sempre digo que eu son o gran descoñecido, porque o que se coñece de min é o que é simplemente unha das miñas facianas, máis que da miña personalidade, da miña trayectoria existencial. Porque é o Beiras político, entendido como o Beiras que foi diputado, como o Beiras de todos o que estás dicindo, que eu nunca tive interés en ser. A min, eu fui un diputado no 85 porque me viñeron buscar a casa. Da UPG, para propoñerme que encabezase unha lista nas eleccións del 35 cando o Bloque estaba fora, porque a expulsión dos 3 diputados do NPG, PSG, que foi tamén a aduanada total e absoluta, e querían que encabezase Pontevedra, por unha razón moi simple. Pola Coruña fora un diputado Bautista Alves, que ademais é o presidente do UPG, e ademais en Pontevedra era o bastión máis forte de Esquerda Galega Camilo Nogueira, pero non estaba disposto a ir a Pontevedra a pelexar con Camilo Nogueira. Dixen que non, que se querían que fose encabezase unha lista que tiña que ser a Coruña, que era Compostela, non, que non me iba para que isto, e aceptaron. E de aí todo o demais veu así, pero non tiña ningún interés. De feito, eu atopeime con que tiña compatibilidade xurídica para ser diputado, seguir como catedrático en activo, pero non tiña compatibilidade económica. E ainda que eu propuxen ao rectorado, pois, pasar da dedicación exclusiva a unha dedicación a tempo parcial, menos carga docente, menos ingresos, e en cambio cobrar como diputado, que non era moito. Non me aceptaron. Entón, dixo moi ben, porque o rector quería que eu pedise excedencia, claro, sacarme do medio da universidade. Non. Entón, o que fixen foi seguir como catedrático con dedicación exclusiva, traballando como correspondía e gratis no Parlamento. E pagando os costes de todos os gastos, porque a subvención que me tocaba fixa para o grupo no que estaba, que era o grupo mixto, eu era un de 9, eran 12.666 pesos ao mes, e me diredes o que podía facer con eso, andando por todo o país a 80.000 kilómetros ao ano no meu coche, no meu peto, etc. Por lo tanto, cando dicen, Beiras é un político, non, Beiras é catedrático da universidade, e logo tuvo todo unha trayectoria de combate político. Isto é unha política como un combate. E nunca tive interés en chegar a nada. Eu non fui nin alcalde, nin concelleiro, nin conselleiro, nin nada. Nin diputado en Madrid, que nunca quixen ser. Que ao principio das redes decían que van todos mandar a Madrid, esa idea de que en Madrid se fai, en Madrid non se fai nada. Como non teñas porta aquí. Eu sempre decía, eu a Madrid só irei de embaixador. Como eso era inverosímil que ocurrise, pois significaba que non tiña que ir a Madrid para nada. Non. Entón, prefiro que me recorden como escritor, como traductor, como músico. Eu sigo tocando o piano. E sobre todo como home do común. Como Beiras que se relacionaba moi ben coa xente, porque pensades que a min, mira, de todas as barbaridades que dixeron contra min en medios de comunicación, e logo dende a propia casa política, eu nunca me defendí públicamente. Eu nunca desmentí. Na primeira legislatura de Fraga apareceu na Voz de Galicia un titular en primeira página que decía: Fraga di que espera que los gallegos no pongan a Galicia en manos dun loco. Literalmente. Sabendo que eu estuve 4 anos nunha crise moi forte.
non me molestei en repetir. Pouco despois falo de Vigo, titular de primeira plana, os negocios de Beiras. Por lo visto incluso tiña as accións de Televés que eran do meu tío Amador, que foron os fundadores e que xa morrera. O Laiovento fora montada para blanquear dinheiro da droga. Ou cando saquei do zapato. Por que a xente non dixo este municipio como tantos? Vai o numerito. Joder, porque onde había un problema estaba Beiras. Un día e outro día, outro día, outro día. Entón a xente sabía quen era eu. Pero eu coido que a xente, o que me recorda é eso, porque incluso por a rúa ainda onte, que fui xantar con Carlos Mella, despois e fomos a pé dende o Belón Gaiferos, e parábame xente, Mella decía, pero como é? Non sei. E unha muller que estaban ali tomando unhas cosas frente a Salomé. E dixo, pois porque eu usted non sei realmente, non sei quen é, pero é que Beiras é unha persona que para nós é un referente, é unha persona, ou que che dicían, ou no hospital, levándome nunha camilla e dicíndome, usted é unha trayectoria política impecable, ou usted é o único político que coñezo que nunca quixo aproveitarse de nada. Bueno, entón eu son antítesis do que se entende por un político. E o resto, xa se verá. Total, non me vou enterar. Cando se tiña criando malvas, que non tardará moito, pois non me vou enterar o que diga a xente. E se non me molestei en desmentir nada, e se que as cousas que decían de min, dende o pegano, nos anos 2005, 2006, 2007. Que quer decir agora de que Beiras el hijo pródigo que volveu a redir, que o digan. Que non fan ninguna autocrítica do que pasou entre o 2001 e o 2005, que non o fagan. Eso é responsabilidade dele, non é miña. A mí ni me vai, ni me vai. E nada máis. Cando dixo iso, cando lle falei por primeira vez co correo electrónico do Ferrado, contestounos dicindo, cando eu lle dixera a ver se nos vemos polo verano, e vostede me dixo, bueno, a ver se chego daquela. Pensa na morte? Pouco. Estes anos de vello penso menos na morte que os 18 anos, moito menos. Pensaba moito máis na morte dos 18 e 20 anos que agora. O que pasa é que penso moito na morte porque a morte de Ouricho para mí foi horrible. Entón non penso na miña morte. Penso no que si a vivencia do que é a desaparición dunha persona que sin a cal ti non entendes estar vivo. E que ademais eso, eu decíalle a Martiño, eu teño un problema moi grave, que eu non teño ferramentas mentais para poder entender a nada. E os que non creemos que haxa a mitoloxía xudeo-cristiana ni ninguna desas, pois é o retorno ao neant, que decía Sartre, non? Os franceses distinguen moi ben entre nada, no sentido de rien, e a nada, decir, o neant, non? Que nós non temos léxico para facelo. É dicir, que de repente dias, bueno, é que hai un punto a partir do cal é o retorno a nada, non? Existencia. Non, que sentido ten todo isto? Que sentido ten a propia existencia? Non? Eso sí, aí non podo evitalo. Deféndome, procuro non cismar, pero bueno, reméxeme moitas ideas do que eu fun asumindo paso a paso dende a época en que era un crente, na adolescencia, ao período en que xa, pois, non, en absoluto. Entón, claro, o sentido da morte é completamente distinto, nun contexto que no outro.
Nesse sentido, sí, pero non. Eu nunca me imaginei que eu sobrevivise ao bicho. Nunca se me pasaba por la cabeza. De repente atopaste con esa situación e dices, isto que? Que sentido ten? O meu problema é que de repente decía, bueno, eu que carallo pinto aquí? Bueno, e ainda teño lastres, ainda non son capaz de escribir. Ainda non son capaz de crear nada. Ainda non son capaz de enfrentarme con unha folla en blanco. Bueno, pero nada máis. Entón, claro, son consciente de que en a idade que teño e de que nunca sabes onde está. Bueno, tampouco me gusta. Eso non me gusta. Moi brevemente, habería algún consello que lle darías ao pobo galego? Non dou consellos. E a xuventude tampouco? Que aprenda a pensar. Que era o que eu lles decía nas clases. A min, o único que me importa é se son capaz de axudaros a aprender a pensar. Porque non se axuda a aprender a pensar. E se a xente na docencia, bueno, non en todos os casos, pero como un recipiente. E vas metendo cousas, datos, información, non sei que. Afirmacións categóricas, dogmáticas. En vez de, bueno, vamos a ver, olha, o que tens que aprender é que se eu digo na clase que un modo de producción é tal cousa, ti tens que entender, bueno, vamos a ver, pero eso en que consiste? Como aprendo a distinguir se esta realidade é tal modo de producción ou é tal outro modo de producción ou que sexa? Como aprender a pensar e darse de conta de que eso que se decía da economía campesiña, a economía agraria, que era un modo de producción precapitalista, que a lógica da asignación de recursos e a lógica de funcionamento eso completamente antitética da lógica dunha empresa capitalista. E que ese era o problema. Pero non que fosen máis atrasados, que non aquilo que se decía nos anos que se escribía en revistas. Campesinado gallego non tiene, como é? E falta espírito empresarial. Pero como é o espírito empresarial? Que é o espírito empresarial? Que pasa? É universal. A actividade económica da humanidade sempre foi a base do espírito empresarial. Por que de que carajo están falando? Pero eso se andan ya na universidade e entón queda que le falta espírito empresarial. De acordo? E ni siquiera dicen, lede a Díaz de Rago, coño, que non era precisamente de esquerdas, pero que no ano 1890 e tantos en efeito, di que a forma de organización dos pedagogos galegos frente á situación que está é a máis racional que podemos tener. Entón, esa é a cuestión. Aprender a pensar. Que eso que a min e a outros, por eso digo, privilexiados nos ven de Pereira. Do método. Do método da institución de enseñanza. É aprender a pensar. Darche elementos cos que ti podas pensar por a tua conta. E non darche feito o proceso de pensamento que conduce a tal conclusión porque xa está dito. Está escrito, está cara e xa está. Entón, isto é así, xa acabou. E por qué? Por isto, pues moi bien. Oiga, vamos a ver, é por isto ou non é por isto e por isto? De acordo? Por lo tanto, que o espírito da ilustración, que é o único que ten de xenuinamente europeo Europa. Da ilustración da Idade Moderna, dos séculos XVI a XVIII, sobre todo XVII a XVIII, e logo da segunda ilustración. Cal é a segunda ilustración? Claro. A ilustración dos movimentos revolucionarios, do marxismo,
dos movimentos libertarios. Esa é a segunda ilustración. Nunca se fala desa, fala só a primeira. E hoxe non se entendería o mundo sin o que foi a nosa aportación de todas as mentes que non só Marx ou Engels, etc., senón os propios libertarios, etc., hasta hoxe, non? Non se entendería sin ese aporte. Non vale só a ilustración dun Locke, ou dun Diderot, ou dun Voltaire, ou do que queira, non? Non vale só a ilustración do gran alemán, de finais do 18, comenzou do 19, que estuvo en Latinoamérica, que las resueltas, como se chama, ahora as neuronas fallan. Todo eso, non? Non, a ilustración é a que ven despois. E a Humboldt, o alemán. Humboldt. Pois, E logo está eso, a que ven despois. A ilustración non é ninguna conta. Empezas a botar contas, todo o que se leva escrito nos últimos decenios na esquerda pensante, cando se falábamos aos 90 do desarme ideolóxico da esquerda, decía, de cal esquerda? O desarme ideolóxico da esquerda política, pero non da esquerda intelectual. O Bourdieu, por exemplo, en realidad, etc., toda esta xente, con Kalinikos, toda esta xente, aí está, seguiu producindo, e innovando, e avanzando. O que pasa é que nun período que é un gran proceso de contrarrevolución que leva desde mediados dos 70 hasta hoxe, no sistema mundo, o que antes era nunhas exposicións que había un núcleo e irradiaba, pois un núcleo que está confinado nun gueto e non irradia porque lle ponen todos. Que relevancia ten no comportamento da sociedade norteamericana Chomsky? A ver. Pero en cambio, si fose nos anos 60, nos anos 60 montas os cristos por Vietnam, e eso é como unha bomba expansiva. Agora montas os cristos por o xenocidio de Gaza, e os meten no truido. Damos de conta do cambio social. Estamos nun proceso contrarrevolucionario brutal. E aquí igual. Aquí que coño? En Alemania hai agora cousa dun ano e pico simplemente un artigo reflexivo nese sentido crítico sobre a guerra de Ucrania do gran o filósofo da Escola de Frankfurt, puxeron a feder. Entón xa se acabou. Bueno, eso que mudou. A xente nova, agora a mocedade pasa de todo. Non este, non. A mocedade non pasa de todo. A mocedade que combatía nos anos 70 o fascismo na universidade universitaria era un núcleo que combatía e unha irradiación que movía moito con un radio moi amplio. A diferencia que hoxe hai núcleos que combaten, que tal non sei que, pero ¡pich! Poñeche o cerco ou poñeche a difamación. De acordo? Bueno, pues é moi grave. Estamos conducindo a vivir en campos de concentración virtuais. Nun campo de concentración, se ti respetas as normas, hasta podes pensar que eres libre, porque non tens problema. Non te chama a atención, ti vas contigo, ti vas de aquí a Compostela e vas seguindo taxativamente os letrerinos que te ponen a 50, a 30, agora 70, todo, que vas máis pendiente os letreros que do que hai diante na estrada. Bueno,
pasa nada. Ahora, a ti de repente te despistas y pasas a 60 o de pon 30, joder, multa que de crío. Y así en todo. Bueno, pues entonces ti podes vivir nun campo de concentración que non sexa de exterminio, acomódaste e xa está. E vives tranquilamente. Logo, se che digo que hai fora, e joder, entón, como é eso? E aí como se vai? Pero toda a xente moza que pelexa, a xente que está, había na campaña das eleccións galegas de fevereiro. Non era ninguna coña, ninguna coña. A xente que xa chegaba dando as gracias por estar aí, por tal. Bueno, pois é igual que hai 40 anos. O que pasa é que o resto ten que si el partido de fútbol é máis importante, si el jugador este non sei que carallo, ou que se a lotería del outro día non sei que carajo por outros millones, ou que non... Pois eu creo que con isto chegamos ao final da conversa. Chegamos ao final da conversa, pero temos aquí preguntas para unha segunda o ano que ven. Teremos que voltar a combinar. O problema é cando vexa non vou lembrar do que dixen esta vez, e entón igual vou repetir. Bueno, non, temos nos apuntado aquí. Para rematar, o que gostaríamos facer é unha batería de cousas moi curtiñas, preguntas nunha resposta. Sorry. Non, non é, témolo, eu creo que... Que non é, te conto e se contestaré. Vostede, o que a que vexa, se ve que algunha non lle ven ou non lle gusta, pois pasa a seguinte. Pero vos credes que iso vale para? Eu creo que sí, porque moitas veces o problema é que a xente ás veces quedase coas cousas máis curtas, capacidade de aprender a xente problemática. Sí, a mí xentamente. Non imos ser polémicos, Non, sí, non é polémico, A xente, os xornalistas me decía, joder, que ti, en 10 minutos teche cantidad de titulares, non? Que coño, eu expliquei cousas, dime, non sei son titulares, deixas de titulares. Ou son títulos honoríficos, unha cara de cousas. Pois sería, a primeira sería... En mí, la cabra. Sin roles. Se pode escoller unha figura da historia de Galicia, é moi complicado, pero unha que ten especial debilidade. Non ves, como vos coñer unha sola figura na Galicia, se non esa de 50 xa de entrada. Cal foi a primeira que se lleveu cando... Cal foi a primeira que se lleveu? Roy Shorter. A pipeta. Era un pouco longe, pensarías que iba a decir Castrado. Non. E moitas veces estas preguntas ademais son moi interesantes tamén para entender o pensamento dunha Que persoa. crees? Ti faz eses análisis así que eu chamo psicodélicos. Sí. Que, bueno, antes falábamos de Freud e demais. É que eu son sociólogo. Sí, xa se che nota. Está ben, Sí, moi crítica. Creo que moitas veces, non sei, podes ler algo entre liñas detrás dunha pregunta. Por favor, ali detrás hai ainda paquetes de tabaco, coño. Sí. Despois terei que deixar de fumar 3 días. Unha que sería que libro lle marcou? Un libro, se tivera que falar, escoller, que tamén é dificilísimo, evidentemente. O retrato colonizado de Albert Memmi. Falamos antes dele. Pois xa está, un que me marcou. Sí, sí. Non foi o. No. Que de feito ten unha edición da Llobento, creo. Dende logo non foi a Biblia. Sí, traducido por Claudio. Un lugar? Un pouco lusista, pero bueno. Sí, está escrito en lusista, de feito. Sí, era integracionista, pero eso non podo decir que non. Eu non o faría así, porque eso dificulta a lectura. Bueno, igual, sigue, veña. Un lugar. Un lugar, Reboraina de Guiar. Aquí. Dame Reboraina de Guiar. Durante a súa etapa na política, un rival político que lle sorprendera para ben, ou polo que tivera un fondo respecto. Joder,
Bueno, sí, bueno, me lembro digo. Pois queda así logo. E o contrario, un compañeiro que lle defraudara, que iso igual e tamén, igual non quere falar diso. Media dulce. Iso é unha boa resposta, non? O podes incluso poñer a dulce do frade. Cree que algún día Galicia acadará a súa liberdade? Acadará Recuperará, mellor dito. algún día Galiza exercerá como povo. Para ben e para non. Eso non se para. Que, baixo o seu punto de vista, soubo entender mellor a Galiza. Un que como nós, Portugal. De Portugal punto, claro. E a última é máis complicada. Celta ou Depor? Celta. Porque eu fui un celtista de novo. Pero non teño nada contra o Depor. Deixou de ser celtista? Deixei de interesarme por fútbol cando se convertiu simplemente un negocio. Eu decía hai anos, cando convertiron as sociedades as clubs En sociedades deportivas. anónimas, dixen, pois agora o que tiñan que facer coa liga é que se coticen en bolsa. E ao longo da liga, ao remate da liga, a que estiñan no primeiro posto de cotización, gañou a liga, o segundo se gañou a liga, e o terceiro se gañou a liga, porque máis ou menos móvese así, non? Quen ten máis cartos, Sí. Sí. Estaría ben. Bastante. É que non, isto que coño é un deporte. Se agora ni siquiera as Olimpiadas son Olimpiadas. Tamén, sí. Gustoulle a vostede a conversa que tivemos, a entrevista? Sí, claro que me gustou. A mí sempre me gusta conversar. Outra cousa é despois si queda mallado. Pero ben, bueno. Bueno, pero que estivo Sí, perfecto. sí. Collo móvil xa, e remata a grabación. Tenemos que volver o ano que vem.